veces, pero é que hai un froito seco que tamén quere ser froita fresca. Efectivamente, a castaña, pero por qué? Que beneficios tería considerar a castaña froita fresca? Que pide o sector, Belén? Pois estamos no mellor sitio para contestar esas todas preguntas, porque eu estou aquí con José Manuel, que é da Asociación Galega das Castañas e máis dos outros. Que tal? Bo día, como estás? Bo día, como estás? Contame, por que queredes que sexa a castaña considerada froita fresca e que se gana con iso? Pois o principal motivo que chegue ao consumidor en condicións que estén ben. É como se nós imos comprar produtos que teñen que estar refrigerados e están fora da nevera. Castaña é un froito con moita humedade, en torno ao 50%, é necesario que o consumidor ao final reciba, cando vai a comprar, que teña un produto que está en condicións sanitarias. Non pode ser que chegues a casa e que teñas que tirar unha gran parte dele. Entón, vos o que pedides é que sexa tratado, pois iso, como a froita fresca, que vaya sempre refrigerada. Que vai refrigerada, polo menos no que é o camiño entre a recolleita e o consumo final, porque hai que diferenciar que non é un froito seco. Ten moitísima máis humedade, en torno ao 50%, contra en torno a un 10% do froito seco. Basicamente está composta de hidratos de carbono e farinácea, non é oleaxinosa como os froitos secos. Entonces ten unha respiración viva, ten moita humedade, vitamina C, e necesita unha refrigeración. Necesita unha refrigeración para que chegue as nosas casas nun estado óptimo, para que chegue, pois como ten que chegar, ben saborosa e sen ningún tipo de fungos. José Antonio, explícame como ten que refrigerarse a castaña. Vos como a tratades aquí? A castaña ten que recollerse o antes posible desde que cae na terra, porque condicións de humedade e temperatura, canto máis días este no chan, máis se estropea. Nós pretendemos collerla o máis rápido posible e metela á cámara frigorífica, poñemos entre 0 e 2 grados de temperatura e entre o 85 e o 90% de humedade. E iso conservámolo así, pois unha semana, 15 días, hasta que vai para o almacén, xuntamos unha cantidad para que poida ir. Vemos que nos 2 anos que lo vamos practicando isto, chega a moitas mellores condicións, e o que pretendemos con isto é que chegue en óptimas condicións ao consumidor para que teña fe no produto. Pois moitísimas gracias. Aí vos quedades con esa imaxe da castaña, que aquí o que se pide que sexa considerado froita fresca.